quen de facelo, Celta chegou na segunda división coa importantísima vitoria do Lugo na cancha dun dos equipos fortes da categoría, na cancha do Almería, que non perdera aínda na casa. O Lugo gañou pola mínima con gol de Óscar Díaz e avisa, agora tamén gaña lonxe do Ancho Carro. Chegaba o Lugo ao Estadio Mediterráneo cun só punto dos últimos 12 posibles. Diante estaba o Almería, segundo clasificado e invicto como local. Nestas circunstancias, semella sorprendente que o teórico débil se erixise en dominador. Hemos tenido un rival que la primera parte nos ha quitado el balón, la posesión de balón. Na primeira acción do partido, Pablo Álvarez pediu penalti nesta pugna con Trujillo. Despois, o veterano Esteban tivo que intervir logo dun remate de Pavón. O mellor argumento ofensivo do Almería chámase Charles. O exo Pontevedra está vivindo unha temporada magnífica. El tivo as dúas mellores ocasións andaluzas. A primeira foi selle fora, na segunda topou a intervención de Joel. O gol chegou aos 18 minutos nunha acción que conduce Rubén Durán. Temporiza perfectamente e serve para Víctor Díaz. O seu toque chega para outro día, Óscar, que marca non sen complicacións ante un balón rebelde. Decisivo Víctor Díaz, que estaba en posición correcta e que se anticipa perfectamente a Esteban. Es una victoria para nosotros importantísimo que ya estábamos buscando y habíamos merecido en las últimas jornadas, pero se nos había escapado, ¿no? Hoy la hemos conseguido ante un gran equipo y en un gran estadio. Foi un partido para valentes, un partido para sufrir. Así o fixeron Iago, mancado nun nocello, e Joel, que recibiu un fortísimo golpe. O gardameta aguantou dorido os últimos 20 minutos e puido festexar o éxito.